Eu defendo moito o meu personaxe, non creo que sexa tan mala, tan mala. Creo que tivo moi mala vida. está nun momento pois de unha muller que tivo que facerse forte e está intentando pois que facer todo nun mundo normalmente de homes, ela como muller é unha muller forte, unha muller que sabe moi ben o que quere, sobre todo o seu traballo e a súa familia, e vai loitar contra todos para que todo isto vaya ben, vaya encamiñado. Tú rompiches con él, definitivamente. Home, eu pois, así de executiva, e, bueno, primeiro xa eu normalmente teño o pelo moi rizado e estes lisos e así estás. Non son... A verdade é que gústame, porque faime vestir dun xeito que eu nunca vestiría. E entón, bueno, os tacóns xa, por exemplo, que eu sempre vou en planos. É unha oportunidade de ir así de executiva pola vida. Para que os xures.